O Concello de Pontevedra quere converterse nun referente na xestión do ciclo da auga. Para conseguilo teñense en conta dous indicadores. Por unha banda, a auga rexistrada e por outra, o consumo enerxético. Na auga rexistrada, que ven sendo a diferenza entre a auga que se potabiliza para o consumo e a auga que pasa polos contadores dos usuarios, os datos na Boa Vila están moi por enriba da media galega. No ano 2010 xa estábamos en datos que melloraban a media actual. Se a media actual é do 70, nos no 2010 estábamos no 70,4. Na actualidade, no ano 2019, o obxectivo, cando remate o ano, que queda pouco, é que a auga rexistrada sexa do 87,5, co que estaríamos moi por riba do obxectivo de 80% no 2030. É un dato estimado porque non rematou o ano. No ano rematado anterior, no 2018, a auga rexistrada foi do 86,9. Neste eido contabilízanse tamén as fugas. No ano 2010, a porcentaxe de auga non rexistrada que correspondía a fugas era do 8,2%. Na actualidade, do 12,5% que non se rexistra, a fugas só pertence o 3,6%. Temos unha porcentaxe de fugas da rede baixísima, e tamén se mellorou moito, pois, tanto nos contadores como en que moita da auga de riego que hai nos xardíns agora xa se contabiliza. E isto que ten como obxectivo, que o obxectivo fundamental é sacar do sistema, tanto do Pontillón como do río, a auga que vas a utilizar. En canto ao consumo enerxético, no ano 2010 era de 3,8 millóns de kilovatios. Actualmente este consumo sitúase en 1,8 millóns. Un descenso do 53% que a concelleira Carme da Silva relacionou esta mañá coas obras de canalización do Pontillón. Esa canalización antes só permitía usala para o 50% do consumo e agora permíteo para o 100%. Iso quere decir que durante o ano, cando non hai que pechar o Pontillón para garantizar almacenamento de agua por se hai seca, podemos estar utilizando o Pontillón e xogando co Pontillón e co río de forma eficaz. Do Pontillón baixa por gravidade, non hai que bombear, polo tanto aforra moitísima enerxía o feito de que o Pontillón se poda utilizar de forma eficaz. Carme da Silva tamén fixo referencia esta mañá ao acordo tomado onte no Consello de Administración da Autoridade Portuaria para apoiar a permanencia de Ence na ría. A concelleira asegurou que a pasteira de Lourizán é un exemplo de consumo incontrolado. Unha empresa que, tal e como explicou a edil nacionalista, non paga o canon que lle corresponde nin o coeficiente de vertedura porque usa un emisario que é un recurso da Xunta.